xunto con compañeiros e compañeiras do BNG da Costa da Morte de Corcubión, mantiven unha reunión cos patróns maiores das confrarías da Costa da Morte para explicar o traballo que está facendo o BNG para conseguir que se manteña o servizo médico no Instituto Social da Marina de Corcubión, para afrontar o problema que supón que neste momento esa baixa estea sen cubrir e, sobre todo, pois para prevenir a posibilidade de que isto sexa o preludio de que fechen definitivamente o ISM de Corcubión e, por tanto, que todas as persoas da Costa da Morte, todos os traballadores e traballadoras do mar da Costa da Morte, pois teñan que acudir para recoñecementos médicos ou para outras funcións a Coruña ou a Noia, non? O BNG entende que este é un servizo público que é preciso manter e que hai que manter, ademais, ali onde se necesita. Por tanto, vamos seguir traballando para que continúe aberto o ISM de Corcubión, para que se cubra esa praza médica, e vamos traballar tamén para que o Instituto Social da Marina sexa transferido a Galiza, porque non ten ningún sentido que coas competencias transferidas tanto en pesca como en sanidade o ISM dependa do Ministerio da Seguridade Social de Madrid, que é unha das causas que xera este tipo de problemas. Ao mesmo tempo, o BNG vai acompañar todas as medidas de movilización e de presión que fagan as confrarías e todas as persoas afectadas, porque o obxectivo común é manter este servizo.